Subimos para aquí, recollemos todo o material, vale? Está en Viana, recolleme ese valor. Os cadetes de Sede Chantada veñen de empatar ante o Antela. Isto sumado á derrota do Celanova no Carballiño fai que xa estén clasificados para xogar a promoción de ascenso. Non sabíamos que nos chegaba un punto, estes partidos quedaban hasta o final. Salimos coa idea de ganar, salimos convencidos de ganar para deixalo xa feito e ao final pois un empate. Creo que foi xusto tal como se deu o partido. Bueno, ahora quedan dous partidos que, bueno, sirven de preparación xa para a siguiente fase. Sí, quedan dous partidos e a idea que traíamos a semana pasada é ganar os tres. Intentaremos ganar os dous que quedan, contra o Barbadas B e contra o Orense. A ver se damos pillado o terceiro clasificado, e se non, pois, para prepararnos ben para a fase. Despois viría a Copa. E, bueno, da fase sabedes como vai ser a cousa? De momento non sabemos, hai que esperar todavía a que se faga o sorteo. Bueno, pois xogan os catro primeiros que se clasifican na provincial de Pontevedra contra os catro primeiros que nos clasificamos na Dorense. Entón fará o sorteo e supoño que saldrá a finales de maio, principios de junio. A seguinte tarefa será de irse informando dos rivais para coñecelos mellor cando chegue a hora da verdade. Todavía non miramos, ahora xa con tempo nos clasificados pois miraremos e intentaremos coñeceros un pouquiño máis para ver se somos capaces pois, de sorprenderlos e disputar da mellor maneira posible. Pero antes ainda virá a Copa, na que os de Rodrigo comezarán a xogar en cuartos de final. Iso será ao rematar esta fase, na que aínda quedan dous partidos. O seguinte será contra o último da táboa. Están últimos, pero bueno, fora da casa sempre son difíciles porque unha non coñeces o campo, non coñeces os balós, o árbitro, pois, en caso de dúda, sempre favorece o equipo local, entón, pois, fora da casa sempre é máis difícil. Pero, de todas formas, pois, estamos nunha boa dinámica de resultados, nunha boa dinámica, bueno, de xogo, entón, pois, teremos que aproveitarlo para ter o partido, para ganarlo, para ter os puntos para aquí. O que tamén venceu foi o Xuvenil A, que hoxe adestraba no Sangoñedo para preparar o seguinte encontro. Esta fin de semana impuxéronse por 2-1 ao Vilalonga, despois de ter que remontar o gol co que se adiantaron os visitantes. Unha vitoria que deixou de Juan fora de perigo, e o Xuvenil A xogará un ano máis na categoría. Foron tres puntos moi importantes ante un rival que está xusto por riba nosa, conseguimos recortarle a distancia, ahora estamos a un punto e permítenos chegar aos 40 puntos, que, bueno, que a priori, pois, posiblemente sexan suficientes para acadar a permanencia, pero como vos comentaba a semana pasada, daqui ao final pois temos que traballar en boa liña todas as semanas para seguir crecendo colectiva e individualmente. O vindeiro partido será contra o Ourousa B, un equipo situado tamén na zona media da táboa, dous postos por debaixo dos chantadinos. A domicilio ahora estamos amosando unha boa liña, levamos tres vitórias consecutivas e o noso objetivo ten que ser sumar os tres puntos de novo. Agora mesmo, pois, posiblemente non teñamos presión clasificatoria, pero eso, en vez de ser algo negativo e sair relaxados, creo que nos debe servir como algo positivo para xogar sin presión, máis liberados e tratar de sumar os tres puntos. O adestrador non quere relaxación, aínda que o objetivo inicial desta tempada xa está acadado. O objetivo primordial era pois manter a categoría, de feito, ben se viu que o ano pasado que custou hasta a última gota de sudor, e este ano pois marcámonos ese objetivo inicial. Comezamos ben a tempada, despois tivemos un momento de baixón, pero bueno, creo que a liña que estamos tendo desde Nadal, pois de tanto de xogo como resultados, pois a octava plaza que temos agora, pois é merecida e estamos a poucos puntos dos rivais que temos por riba e temos que intentar quedar o mellor clasificados posible. Sen dúbida que unha boa nova para a Sede Chantada, que ve que a canteira está funcionando nunha tempada onde están acadando mellores resultados que as categorías superiores. Volvendo a entrar, en que era xa o tempo.